Neste vídeo imos ver como realizar unha rotación ou xiro. Para isto imos precisar dous puntos. Un punto que queremos mover, por exemplo, imos poñer na posición 3, 2, e outro punto arredor do cal imos facer a rotación. Por exemplo, neste caso, vou poñer na posición 1, 1. Por lo tanto, imos mover A arredor de B, como se fose A punta dun compás, onde está o lápis, e B o pincho. Por lo tanto, neste caso, o que imos facer é utilizar de novo a terceira opción empezando pola dereita e imos facer rotación. Primeiro seleccionamos o punto que queremos rotar, A, e despois o punto arredor do cal o queremos rotar, B. Neste caso aparecen dúas opcións, sentido antihorario e sentido horario. Por exemplo, neste caso imos mover en sentido antihorario, que é o sentido que ven por defecto, uns 145 graus, por exemplo. E observamos que aquí é onde se forma este ángulo de 145, a distancia de B a A e de B a A' é a mesma, e, polo tanto, queda rotado ese obxecto A 145 graus respecto a B.